Bueno, o seguinte premio convoco as dúas mulleres. Paula Mouzo Mas entrega o premio Boas Prácticas Cidadás a Rosalía López Sánchez. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, teño que dicir que estou moi feliz de estar hoxe aquí. Eu creo que non podo disimulalo, non? Eu creo que o meu rostro xa me delata. Hai un ano estaba sorprendida, intentaba asimilar o orgullo de recoller este premio dunha persona tan especial como é Rafael Lema, que hoxe teño a suerte novamente de que me acompañe. Sentíame moi contenta por estar xunto a persoas moi merecedoras deste reconocemento e ser parte da familia de Proxecto Máscaras. Hai que ser honestos, e estas cousas animan moitísimo, a verdad. Rosalía estábame contando antes de entrar que xusto o día que lle chamei para darlle a noticia, bueno, pues estaba pasando un momento difícil e Cullina aí animeina un pouquiño, verdad que che levantei un pouquiño a moral. Pois desde que Rafael me entregou a min o premio pasou un ano, a verdad que sigo estando moi feliz. Alégrame volver a estar aquí e a encontrarme con todos vós, con todas as persoas que compartín aquela tarde de 2023 e síntome inmensamente, teño que dicir, inmensamente orgullosa de entregar o premio deste ano a unha muller que representa uns valores moi importantes: compromiso social, vontade de superación e vocación de servicio público. Uns valores representados no seu traballo a favor das persoas discapacitadas a través das diferentes entidades nas que ven colaborando, na súa profesión, no Consello ou no Parlamento. Estea donde estea, en cada momento, ela demostra o seu interés e compromiso. Demostra que é moi boa persona e emplea a súa vida en axudar os demais. Haxa temporales ou calma chicha, como dicimos da miña terra, ela pilota un barco solidario e generoso. Transmite energía positiva sempre. Tende a súa man a quen a necesita. E iso sí, sempre con esa gran sonrisa que che caracteriza. Polo tanto, este premio non pode ser máis merecido e con toda a admiración desta muller de Camariñas, encantada de estar aquí, felicito e pido un grande aplauso para Rosalía López Sánchez. Aquí hai que subir si ou si. Pois, sí, porque non podemos cambiar o plano. Gracias. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. A verdade que quedei muda coas palabras tan bonitas, non sei se merecidas, que me adicou esta gran muller que é Paula Mouzo. E que, bueno, coa que conectei dende o primeiro momento que nos vimos, creo eu, verdad? Estaba eu ingresada no hospital este último mes de xullo, non pasaba eu polos meus mellores momentos, como decía ela, cando me chegou a nova de que ia recibir un premio. E a verdade é que levei unha grande alegría. E levei unha grande alegría por tres motivos. O primeiro, polo nome do premio e todo o que implica. O segundo, porque realmente o momento no que eu estaba, o que alguén me entregara un premio, supuxo un chute de enerxía que me axudou a continuar adiante. En terceiro lugar, porque por pensar que algunha persoa me vira merecedora de recibir un premio. A verdade é que esas tres razóns fixeron que este premio para min supoña tanto, e sexa tan importante. E agora vou empezar cos agradecementos, que para min é unha parte importante de calquer discurso, pero tamén unha parte moi importante da vida. Agradecer a Proxecto Máscaras, aos que coñezo dende hai moitos anos, que puxeran en marcha estes premios, que non deixan de poñer de manifesto que ao final, sexa cal sexa a túa labor, cal sexa o lugar onde traballas, non importa quen sexas, non importa o que te dediques, sempre podes facer cousas para axudar aos demais.
sempre. Sempre podes facer cousas para crear unha sociedade máis solidaria, unha comunidade máis solidaria, para construir unha cidade coidadora, onde miremos máis os uns polos outros. Creo que é así. En segundo lugar, como non, grazas a Paula Mouzo. Ela, grazas en primeiro lugar por pensar e creer que eu podía ser merecedora deste premio. Agradezocho infinito esas palabras tan bonitas e que, levarei gravadas no corazón sempre que me acabas de dedicar. E que quedan gravadas no YouTube, así que esas sacareinas cando me conveña. Paula é unha muller chea de luz, chea de vida, chea de sentido do humor, loitadora. Creo que temos as dúas en común o feito de que libramos as nosas batallas cun sorriso na cara, as dúas. Porque creo que eso nos axuda a sair adiante, tamén a despistar aos enemigos. Creo que, para min, Paula foi unha persoa que, como digo, conectei ao momento, e aínda que non nos coñecemos fai tanto, neste tempo xa me leva amosado que está aí tanto para as boas como para non tan boas. Así que só me queda dicirche que gracias infinitas, mil gracias. Despois agradezo a miña familia, que están aí tamén sentados, a miña familia que para min é todo, é o todo, débolles todo. E entre ese todo está unha ensinanza moi importante que eu tamén trato de transmitirlles aos meus fillos, é que non se pode vivir de perfil, hai que vivir de fronte, e hai que mollarse polas causas nas que un cree. Que as metas non chegan soas, os obxectivos non chegan sós, hai que pelexalos, hai que ter constancia, perseverancia, disciplina e resiliencia. É unha palabra que está moi de moda, pero é unha palabra moi necesaria na vida. Ás veces a terquedade, ben empregada, pode ser unha virtude. Grazas tamén, especialmente a Juan, o meu sobriño pequeno de 6 anos, que está aí no público sentado e veu a ver esta gala, e veume a ver a min. E sinto moito polos pais e as nais que estades aquí, pero Juan é o neno máis listo que hai no planeta. Sinto moito, esa é unha realidade. Grazas aos meus fillos, que están tamén aí, a Meron e a Arpi. Débovos tanto, débolles tanto. Eles son tamén unhas persoas moi valentes, moi lotadoras, saben o que é a vida cando a vida chega retorcida, e saben que neses momentos o máis importante é contar co agarimo, co aloumiño e co apoio dos teus, pero tamén dos demais. Non podo dicir outra cousa. E por último, moitas grazas aos meus compañeiros de batalla diaria, aos meus compañeiros do grupo municipal que están aí sentados, acompañándome. Creo que formamos un bo equipo. Eu dentro dese equipo síntome coidada, síntome querida, síntome escoitada, síntome comprendida, que non é pouco dicir, creo. Só me queda dicirvos que moitísimas grazas por todo. E despois, agora direi, para falar un pouco de min, que tampouco son moi interesante, pero que eu, a verdade, gustame moito unha frase que non sei quen a dicho, que busca un traballo que te apasione e non volverás traballar nunca na túa vida. E a verdade é que esa é a situación na que eu estive en toda a miña vida. Primeiro como fisioterapeuta, traballando con persoas con patoloxías neurolóxicas e persoas con discapacidade. Despois convertirme eu nunha persoa con discapacidade, empecé a traballar dentro do movimento asociativo, dende diferentes entidades para pelexar polos dereitos das persoas con discapacidade e máis especialmente das mulleres con discapacidade, e agora dende o eido da política. Creo que o estar vencellada ao longo dos anos a tan diversos eidos axudoume a comprender as cousas quizáis dun xeito global. E ás veces eso é bo, creo. E axudoume a entender o que antes vos dicía, que non importa quen sexas, non importa o que te dediques, e non importa onde esteas, sempre hai algo que se pode facer, sempre. E ainda que a ti che pareza pequeno, para outra persoa pode ser moi importante. E como dicía tamén alguén, que non lembro o nome, como veredes a miña memoria é precaria, ás veces pensamos que o que facemos é unha pinga no mar, pero ese mar sería menos se lle faltase esa pinga. Xa para, como hai máis premiados e máis xente, vou ir rematando o meu discurso, pero vou non rematar cun poema. Un poema que é moi coñecido, eu penso que a todos vos soará, ou a maioría de vos soará vos este poema. É un poema que a mí me adicaron xa hai uns anos, para min foi un agasallo precioso, levo sempre na cabeza,
A verdade é que, bueno, é un poema do poeta estadounidense Walt Whitman, que ademais foi un home moi polifacético, foi enfermeiro, foi xornalista, foi un grande humanista, e sempre defendeu que había que traballar polas causas nas que un crese, non? Bueno, tuven a osadía, e xa pido disculpas de antemán, de traducir un poema de Walt Whitman ao galego pola miña conta e risco. Pido perdón e pido disculpas polos erros que poida ter cometido, pero bueno, este poema dedícovolo a todos vos. Chámase Non te deteñas. Non te deteñas, non deixes que remate o día sen ter medrado un pouco, sen ter sido feliz, sen ter aumentado os teus soños. Non te deixes vencer polo desalento. Non permitas que ninguén che quite o dereito a expresarte, que é case un deber. Non abandones as ansias de facer da túa vida algo extraordinario. Non deixes de crer que as palabras e as poesías si poden cambiar o mundo. Pase o que pase, a nosa esencia está intacta. Somos seres cheos de paixón. A vida é deserto e oasis. Derríbanos, máncanos, ensínanos, convértenos en protagonistas da nosa propia historia. Aínda que o vento sopre en contra, a poderosa obra continúa. Ti podes aportar unha estrofa. Non deixes nunca de soñar, porque en soños é libre o home. Non caias no peor dos erros, o silencio. A maioría vive nun silencio espantoso. Non te resignes, fuxe. Emite os meus alaridos polos teitos deste mundo, di o poeta. Valora a beleza das cousas simples. Pódese facer poesía bela sobre pequenas cousas, pero non podemos remar en contra de nos mesmos. Iso transforma a vida nun inferno. Desfruta do pánico que che provoca ter a vida por diante. Vívea intensamente, sen mediocridade. Pensa que en ti está o futuro e encara a tarefa con orgullo e sen medo. Aprende de quen poide ensinarche. As experiencias daqueles que nos precederon, dos nosos poetas mortos, axúdanche a camiñar pola vida. A sociedade de hoxe somos nós, os poetas vivos. Non permitas que a vida che pase a ti sen que a vivas. Moitas grazas a todos e a todas.